Gracias pola asistencia, porque, bueno, isto tamén é un pouco o índice do compromiso que temos uns e outros polo tema, non? Eu creo que iso xa é o máis esencial de que nos motive e que preocuparnos por buscar solucións. Atoparémolas ou non, pero en todo caso que haxa preocupación, que eu creo que é o interesante, non? Que entre os distintos concellos esteamos no tema. Vou contar unha experiencia sencilla, non é escala, incluso ás veces parece utópica, pero que é nun ánimo, non? No ánimo de que hai preocupación. En Carballo temos un lema institucional e participado e que procuramos que sensibilice ao conxunto da poboación e entendemos que estamos conseguindo, non? O lema é Carballo limpo. É limpo no amplo aspecto, non é da limpeza física ou bacteriolóxica ou biolóxica, senón é no conxunto, sensibilizar. Parte eso, porque se estamos falando de 15 anos, limpio no sentido do espacio, tiñamos un montón de vertedoiros incontrolados no territorio que non tiñan que estar ali, houve sensibilización poñendo os medios, que é retirándoos, poñendo os medios, dotando da extensión do servicio de recollida de lixo ao conxunto do territorio. Vou dar un dato: Carballo ten unha poboación de 32.000 habitantes, números redondos, dos cuales un 60% está no casco urbano e un 40% está en 17 parroquias que temos. Temos unha superficie de 186 km cuadrados e esa acción iniciada neses tempos levou consigo unha cuestión, de que a ciudadanía, ese montón de vertedeiros incontrolados que se foron retirando, que se foi extendendo o servicio de recollida do lixo, levou consigo que cada un dos cidadáns, na medida, nunca chegaremos ao 100%, iso sí que é mentira se o dixera, pero cada un dos cidadáns que se vai preocupando por ese aspecto de que se faiga de seu o territorio, o medio onde vida, que o faiga de seu, que se sinta preocupado, non? Ven esa colación desta experiencia, unha anécdota, de que cada vertedoiro incontrolado que aparece no conxunto do territorio, dicía antes a superficie, o Concello non temos os medios ilimitados, temos o que temos, e o que digo ao contrario, o mellor engaña, non temos o que temos. Pero esa chamada do veciño, da veciña, do novo, do vello, en tal sitio apareceu un vertedoiro incontrolado. Collemos, cos medios, coa concesionaria que temos, mandámoslo a retirar. Iso que leva é que cada paso o infractor, a persona que ten máis recelo de facelo. E crea cultura, e iso leva consigo que despois, eu sempre teño unha anécdota, que fai un cesto se dan varas de tempo, fai un cento. Referíame aos vertedeiros incontrolados, refírome á implantación do servicio de recollida selectiva cos 4 contedores, e cada un deles, cada campaña que faz, o único que vas provocando é a sensibilización da ciudadanía. Sin eso non facemos nada. Sin que os ciudadanos teñan involucrados non facemos nada. Porque son os verdadeiros usuarios e son os verdadeiros, non digo delatores, pero sí vigilantes de que haxa esa situación. E estendo a calquera, estamos falando da recollida do lixo, e incluso me atrevo a decir, a delincuencia ou calquera cuestión, sin participación dos ciudadanos non iríamos a lado ningún. Iso, que parece utópico, levámoslo en materia, e centrando xa un pouquinho o tema que toca hoxe, non? É un conxunto de cousas o que levan a conseguir involucrar. No tema concreto da quinta fracción do que estamos a falar, temos unha sensibilidade que está xa desde o ano 14, se funciona isto. Nós tiñamos unha preocupación un pouco polo que é o compostaxe. O sistema de compostaxe está remitido a ese porcentaxe da poboación, a ese 40% que é a xente que vive no rural. A compostaxe individual necesita imprescindiblemente un espacio físico, un cacho de horto ou calquera cuestión para asentar os composteiros. Descartámoslo do casco urbano en canto que non ten esas posibilidades. Ao marxen do que expoñía María da acción dos composteiros comunitarios, pode ser outra alternativa, sin lugar a dúdas, pero eu vou me remitir ao que é no rural. Entón, iniciamos o proceso con unha intención. Queríamos nelo, daquela maneira, como toda a innovación, tens a credibilidade que tens, pero, tiñas, cando menos, a preocupación por intentar facer. Tiñamos moi claro unha cuestión, que para que unha experiencia, unha innovación calquera, en calquera rango da vida, se crees nela, se estás algo informado, se tens cuestión, ou a faz ben, ou tens convencimento para facelo ben, ou senón non o fagas.
porque se o sistema vale, fallas por cuestións moitas veces nimias de pouca importancia, pero fallas, o do lado non lle vais ofrecendo que vais dicir que non. Sin embargo, eu chamolle mimo ou tutela ou de que o que faigas, primeiro, ter algo de documentación, información, e despois poñelle todos os medios, sobre todo o da confianza, o humano, o do asesoramento. Así empezamos, xa digo, en xollo do 14, co de composteiros individuais. Empezamos facendo unha oferta, unhas charlas, primeiro, despois unha oferta de composteiros, e empezou, goteando pouquiño a pouco, a xente a vilos pedindo, non? Pedíamos un proceso, os cupos non era por outra cuestión, era que por parte de Sogama eran os que nos iban administrando, da 25, non? Bueno, facías 25, estamos en 200 e pico composteiros, pero con reitero un pouquinho o que comentaba antes, con unha intención de que aqueles que se poñeran que funcionaran, porque o efecto da mancha do aceite, non? Se tú cuidas un e tal, irradia, pa ben ou pa mal. Entón, o dos mestres composteiros por parte da Diputación, e además dices que pagando, nós ali fixámoslo sin pagar. E o que fixamos foi o gasto de esa persona, unha persona, de facer unha asistencia de constancia, vigilancia, ao primeiro máis, pero que por uns mestres composteiros que están sendo son os usuarios. Porque o veciño ve como está facendo, enseña e vou dar un dato e credio, porque o 92% dos composteiros implantados teñen un resultado moi positivo. E xa constantes, porque xa non é dicir, falo hoxe, empezas, ao día de hoxe non abandonaron na práctica e no uso do compostaxe que en primeiro empezou a iniciar. Agora mesmo hai un lote de outros 25 para entregar, pero o interesante é que os primeiros sigan constantes. Tempo temos de abondo para ir mellorando e implantando. O interesante é que vaya o método. Eu creo que esas cuestións é unha cuestión imprescindible a ter en conta, non? Xa digo, fixemos esa implantación, hubo sempre da man no inicial de profesionales que realmente nos aconsellaran ben, non? Foise facendo a expansión nesa medida, rápido ou curto no tempo, eso é relativo. O interesante é que vaya e que seña posible e que seña incluso transmisible a outros sitios. Eso levou esa constancia que aparece reflexada de visitas, de tal, para que incluso chegou a haber en algúns casos, e hai, en algúns casos que casi compiten quen é o que fai mellor compost. Eso non é malo, eso é moi bom. Un montón de anécdotas, sirve para todo, sirve para eliminar os residuos, sirve para estar no día a día, novos ou vellos, cada un na súa situación ten ansia de facelo. E, bueno, pois, cuestións tan anecdóticas que a ver quen ten mellor leitura, eu non o sei, non sabemos técnicamente se son mellores ou piores, pero sí que hai esa situación que permite que haxa optimismo en canto que vai a seguir implantándose. Por decirlo, ahora mesmo que estamos en temporada de pesca, algúns hasta usan para ter miñocas para ir de pesca, non? Cada un para o que queira, pero en todo caso non hai ningún detractor ao día de hoxe do sistema. Xa se irá implantando e non sei se esa utopía de chegar ao 100%, os valores que nos dicían antes aí de chegar ao 55, agora é o 55, por aumentarlle 5 anos meterenlle un 5% máis. Era utópico pensar que íbamos a chegar a iso a nivel xeral, a nivel de Consellería e a nivel de concellos, que, por certo, somos os primeiros responsables de conseguir esos índices, non? Pero a quen nos toca é aos concellos, porque somos os encargados de recoller, xestionar os residuos e non sei se na penalización a ser que un taco que non nos den axuda xa nos penaliza, non? Esa cosa, somos os últimos. Bueno, nese aspecto, decir de que o conseguilo ou non conseguilo, temos nós ferramentas para poderlo tirar. Non teño datos, como te acaban de dar na anterior ponencia, de porcentaxes da calidade do compost, pero sí que o que entendemos sempre como foi, que era a morea que tiñamos ao lado da casa, que había ao pé da casa, onde se facía ese compost, xa antigamente, pero que hoxe, se queremos ser realistas, hoxe sería inviable, non inviable polo feito, senón pola maneira en que temos o asentamento dentro de cada lugar ou en cada casa de cada un. Non era a ira dantes que compartíamos cos animais e os humanos, e hoxe, a situación foi distinta e non o tes aí ao pé do xeno. Esa
a situación, xa digo, están un pouco os resultados que antes comunicaba da eficacia ou, digamos, da implantación. E houve un detalle que foi, e creo que é interesante, se os comentou aquí, a nivel de divulgación, despois comentaría algo máis, pero a nivel de divulgación de contar, a parte de facelo, a labor, que se entera a xente. Non? Fixamos campañas, seguimos a facer, no resto da cuestión de residuos e eso, pero tamén neste concreto, coas comunidades educativas, cos cativos. Ten unha importancia que a mellor non somos capaces de, sabendo eso de que son o futuro, os rapaces, pero chegou xa a nivel de implantación, de comentario, tamén nas comunidades educativas, que vai a dar a mellor este ano os de segundo, e parece que xa saben que o ano pasado xa lle deixe tamén os de segundo, non? O ano pasado eran de primeiros, o sea, xa empeza a haber o ruxe. E iso creo que é o positivo do sistema a implantar. Non? Esta é unha experiencia que, xa digo, fixamos con compostaxe. A miña presentación era vermicompostaxe, así me puñeron o San Benito aí para poñelo, e tamén vou comentar algo. Dentro desa, digamos, inquietude que temos polo tema referenciado, non? Nese 50% do que temos na bolsa do lixo, de residuos sólidos urbás, que é o orgánico, tamén queda outra parte, non? Esta experiencia que acabo de contar era no rural, que onde permite facelo, e que seguimos tendo a esperanza de que se vai a seguir estendendo, non sei se ao 100%, pero, bueno, que ande menos, e era o do urbán. No do urbán, esa experiencia que comentabas aquí dos composteiros colectivos, non a levamos a cabo, pero sí que tiñamos unha ansia con un objetivo básico. Fixamos unha experiencia ao longo de todo un ano coa empresa concesionaria, Urbasel, que é que ten concesión ali, que se involucraron no tema, están preocupados, e con colaboración con unha ente ou con unha empresa que hai en Pontevedra, Ecocelta, seguramente que son arabos, e era dous obxectivos. Non era para, como se comportaría a ciudadanía para entregar, para facer a entrega selectiva do residuo a nivel de leválo ao contedor. Xa sin entrar no tema da distancia, se hai 100 metros, 200, aproveito para decir, que antes falamos aí, en Carballo temos a ordenanza fiscal que se pode cobrar, ou que se debe cobrar, o lixo aos que estén a 300 metros do contedor. O sea, se hai voluntad e tal, no posible, tampouco non lle masa en exceso, pero sí que é esa. Antes falaba aquí Javier de 200 en Ourense, nós temos 300, sin das monas. E non hai problema. Como tampouco non houve problema en expandir que o servicio da recollida do lixo para ese equilibrio coste e recuperación económica, ou sea, coste económico, de levalo a todas as viviendas que existían no centro. Antes pagaban os que residían, nada máis. En Carballo paga o total do censo. Houve reticencias. O camión tiña 4 pisos, para o que fose, eran del, tiña reticencias. Pero o que se preocupaba era el, non os outros 4 veciños que había no edificio, que xa estaban pagados, non, pois pagamos todos. O sea, é unha cuestión, tiña antes aquí, saliu pola mañán, na primeira hora, o de que a reticencia do sacado. Se consideramos que é xusto, se consideramos que é eficaz, é necesario, temos que ter a osadía de facelo. Pensalo ben, pero a osadía de facelo, e iso pasou o día, pasou a romería e estableces un criterio para que sea funcional. Viña iso tamén antes a colación, é que aproveito, dixéronse cousas importantes pola mañá, a colación de se impoñelo ou tal. Nós somos dos que primeiro predicar, fazer todos os esforzos, que haxa todo o coñecemento da implantación dos sinos. O último, se hai que vir coa estaca, pois hai que vir coa estaca. Pero hai que fazer moito recorrido antes de, non vayamos poñer o carro diante das vacas. Hai que fazer o recorrido de formación, de información, a partir deso, porque xa vamos ter un elemento esencial, que os que o están facendo ben van a estar da nosa parte. E iso é esencial. O ter masa crítica detrás que te apoie, porque o ter demostrado que se pode facer. Creo que é un elemento dos que debemos pelear máis nel. Xa salindo chimo, como exemplo, que eu enrollo así na historia. O do caso do urbán. O do urbán, nesa ansia de saber como podría testar, a ver como podría responder a cidadanía. Fixemos chamámosle nós
quita a chave, non? Ben o da chave porque as calidades, pensando na compostaxe, é un factor sine qua non. Non podemos compostar cousas que non son compostables. Hai que compostar o que vai, e é materia orgánica. Entón, nós fixemos esa experiencia aleatoria, escollemos un barrio de Carballo, neste caso foi o barrio da Milagrosa, podía ser outro calquera, e fixemos unha asamblea de veciños, tal, explicámoslle para qué. Vamos coa intención tal. Fixamos, a ver se hai voluntarios para facer unha recollida selectiva de orgánica. Apuntáronse unha asamblea, non sei se eran 30 persoas, menos, así, o típico, non? Que non obedece todo o mundo, pero viñaron 25 ou 26 familias. Esos foron os que ao final pillaron, e era entregarlle unha chave, implantar os contadores, ao pé ali no barrio, e darlle unha chave a cada un. Dous instruccións, incluso ao primeiro entregámoslle unhas bolsas que son compostables, desas de... E fixeron, e empezaron a depositar os orgánicos clasificados. Eso tiña unha segunda parte, que era darlle un tratamento por parte da empresa e desta empresa colaboradora de Ecocelta, que era darlle un tratamento de vermicompostaxe. Non era o vermicompostaxe que pensamos ahora que é o de miñocas, non? Era con mosca, coa mosca negra. Fixose en Pontevedra, nós recollíamos, a empresa recollía eses restos, por certo, decirvos, se recollía un día a semana, e era o contedor de orgánico, e recollíase un día a semana e non houve problemas de cheiro, nin eso que sempre se recela, non había problema. Trasladábase á planta e aí conseguimos, digamos, un modelo, eu non sei se é extrapolable ou non é extrapolable. En todo caso, o que sí que podo decir, e aí están os datos, que sí que se conseguía compostar. E salía un compost de excelente calidad. Excelente calidad en canto que o tratamento, neste caso, cos vermes de mosca, conseguía, nun período, nun plazo máis ou menos 70 días, salía un compost que era, bueno, non o trouxen, témolo envasado, que fixamos uns envases pequenos, para darlle á xente, primeiro aos propios colaboradores, que era interesante que souperan o que eles aportaban, e están bolsas, e ao día doxe, despois de, eu creo que hai cerca dun ano que o temos envasado así, abre o chime e non dá cheiro, o sea que está, ten calidade, non? E iso levounos a decir, a pensar de que hai unha posibilidade de facelo. Entre medias, estamos falando no ano 2016, a principios do 2017, tiñamos rematado esa experiencia. Estuvemos aí nun impasse, a empresa e nós, a ver se o levábamos, se o trasladábamos, extrapolalo, para poñelo en tal. Saliu, por parte da normativa que está aí, saliu por parte de Sogama, e nós estamos a 25 km de planta, entregamos en planta en Sogama, saliu por parte de Sogama eso de que tiñan a intención, e así foi, de montar unha planta de compostaxe. Entón, digamos, non damos ese segundo paso a esperas delle. De feito, estamos como posibles candidatos a entregar ali a compostaxe. Pero, en todo caso, creo que é buscarlle distintas solucións, posibilidades, e un pouco neso estamos a traballar. E, sobre todo, quedame aí unha cuestión, e antes, por parte de Javier Sogama, dixo que dera uns datos do outro vermicompostaxe. Estáse facendo unha labor, e non vou dar datos porque non os temos. Empezouse agora a remates de ano unha experiencia de vermicompostaxe con miñocas en materia vegetal. Non é proteína animal, como se diría. Con vegetal. Estamos facendo, estamos implantando, facendo un testaxe e animando, e dando charlas, pero non hai resultados, tampouco prefiero non dar uns datos aquí de algo que ainda estáse testando, non? Pero estamos, cando menos, outra iniciativa máis, non? E, bueno, esa era un pouquiño a intención da exposición, e era con un objetivo de que a situación de avanzar, dicía outro, hai que predicar cos exemplos, non? Querer e facelo. Ben esta diapositiva a decir de que temos que traballar en moitísimos frentes, e nunca acertas en todo, pero o que crees é a sensibilidade na propia xente. Esa é unha foto a da baixo, xa digo, obedece máis àquilo, cando empecé, o de Carballo Limpo, ese colectivo de traballadores que hai de limpieza viaria, podo decir que é un centro especial de empleo de xente con minusvalía psíquica. Levan limpiando Carballo
15 anos e temos que decirvos que ese avance que hai, non por eles que o fan moi ben e o saben facer, senón na sensibilización da ciudadanía, vale moito. E o que fai un cesto, se lle dan varas de tempo, fai un cento. Non? Con eso e con procesos de intentar mirar o tema, neste caso, o da selección, non temos, de residuos, non temos por que terlle medo, hai que poñerse as mans a elo e a facelo. Moitas gracias.